Bueno, comenzamos co pleno ordinario do día 21 de maio de 2025. Entonces, primeiro punto do orden do día, aprobación se procede da acta de sesión anterior, que é do 30 de abril de 2025. Alguna cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orden do día, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Aquí había, por parte de Fou do Menegá, a primeira unha solicitud de reparación da pista linga Saraville. Despois solicitaba as analíticas mensuales das aguas de consumo municipais, a análise completa anual dos últimos 5 anos, que ten que estar arquivadas, etc. Bien. Vamos a ver, en relación a eso, ahora mesmo o Real Decreto que vixente é o Real Decreto 3/2023, que é o que reemplaza o reemplazou en xaneiro de 2023 ese anterior que señalabas. Entonces, unha das cuestións que trouxe este Real Decreto precisamente é, en virtud da transparencia, o feito de facilitar o acceso aos boletíns de agua de consumo dos concellos aos cidadáns no portal web SINAC, que é o Sistema de Información Nacional de Aguas de Consumo. Vale? E, efectivamente, aí pode introducirse na rede de abastecemento municipal de Vedra e na pestaña de calidad das augas é onde aparecen as analíticas. De acordo? E as anteriores? Eu creo que estas anuales creo que estaban tamén colgadas. Eu non o comprobei, pero estaban ali tamén colgadas. De acordo? Quer dizer que aí podemos acceder todos a ver de feito eu comprobei. O sea, entrei para ver como funcionaba o tema e pódense ver aí as anuales. Non sei por qué me dá a sensación de que xa estaban. Non sei por qué vi que había fechas que anteriores a 2023 nas anuales. Creo que sí, pero bueno. Bien. Independentemente de eso, vos tendes que terlo arquivado aquí. Vos tendes que ter esa documentación aquí no Concello. Estáis obligados a terla. Bueno, non sei se temos esa, se ben establecida no Real Decreto esa obligación. En todo caso, isto como un servicio de máis, que neste caso está levando o Viacua, que é o operador contratado para isto, bueno, pois... Volvo outra vez a facer a solicitud. Vos estades obligados a ter eso arquivado. Volvo a solicitar, xa mirarei se está ou non, pero volvo a solicitarvos a vos esa documentación. Tende la que ter vos. Bien. Na seguinte, que falabas do resto de aguas públicas, que evidentemente non temos esa obligación, o único que hai dos últimos anos, pois só se teña analizado algunha fonte a petición da veciñanza ou algún caso moi específico, como foi o tema de Outeiro. Entón, están esas analíticas de Outeiro, e logo analizáronse 3 fontes, unha en Vistalegre en Santa Cruz, outra en Silvascura e outra en Pontiulla, nas cales as 3 dan no potables. Esas 3 fontes. Non se analizaron nada máis. Bueno, agora, co tema de San Miguel, sí que se analizou o pozo aí de San Miguel. Independentemente de que sean non potables, quero as analíticas. Quero saber onde está o sea, por que son non potables. Non potables pode ser porque é moi ácida, porque ten écolis ou porque ten pesticidas. Entón, solicito novamente esas analíticas. Correcto. E por último, tamén che podo informar, que non estaba na pregunta, pero ben pouco relacionado, que chegaron onte as analíticas, analizáronse 9 viviendas habitadas ao redor, precisamente ali, de San Miguel, e en principio, analizándose efectivamente se tiñan o resto de propiconazol, daquel pesticida, e as viviendas dan todas ben. O sea, o parámetro mínimo é o permitido 0,03, e o mínimo que dan analizado 0,01, e dan todas 0,01, o sea que o ben non teñen ou non superan. O que nos veñen a decir realmente Viago é que non teñen o propio canezón. As 9 viviendas que se analizaron
todas ao redor. Agora, nós iso vamos a pasar á Guardia de Galicia, que sigamos, para que, bueno, poden determinar efectivamente onde pode estar o foco, no? Que máis ou menos parece que está bastante localizado. Pero, bueno, importante aquí que esas 9 vivendas habitadas que están ao redor non teñen este parámetro, vamos. E digo, na analítica aparece 0,01, basicamente 2, porque é un mínimo, xa non han estado por debaixo disso. Iso quer decir que non teñen, de acordo? Bien, e logo Begoña, que, por certo, tamén isto é como se chegou onte, nestes días xa vamos a ponernos en contacto con esas viviendas para comunicarles que efectivamente, bueno, pues, non teñen eses restos de propicona azul. O cal é, bueno, é unha boa noticia. Que non se escoita? Non, sí, pero como tu ves que son todos ao mesmo tempo, o resto vale. que... A mí salía ver tamén, pero... Non, acaba de voltar. Claro. Sí. Bien, logo Begoña facía unha pregunta. Begoña, escoitas, non? Sí. Vale. Cantas plazas vacantes quedaron na escola infantil, se non quedaron, cantos rapaces quedaron fora? Bueno, teño aquí os datos. Vamos a ver. Temos que dicir que entraron todos os de Medra, é importante. Na aula de 0 a 1 hai 4 plazas ocupadas e ahora mesmo hai 3 libres, máis unha de reserva. Na aula de 1 a 2, que son 13 plazas, está completa. Na aula de 2 a 3 son 20 plazas, está completa. E na aula mixta, que hai unha aula mixta, que é de 1 a 3, o sea, de un ano a 3 anos, hai 15 plazas, das cales 8 están ocupadas. Isto é, temos ahora mesmo 5 libres, máis 2 que temos que deixar de reserva. Co cal, como digo, entraron todos os de Vedra. E había 3 solicitudes que xa están incluídas aquí, que non é de Vedra, que justificaron haber solicitado en outro lugar e que non tiñan plaza e, por tanto, temos que darlle plaza aquí. E aí había unha de Boqueixón, que é a única que non se admiteu, pero non por nada malo, é que Boqueixón ainda ten o plazo aberto e teñen plazas, quer dizer, que vai entrar, xa sabemos que vai entrar en Boqueixón, que non é que o rapaz vai a quedar fora. Entón, ahora mesmo, todo o mundo solicitou, entrou aquí na gardería. Vale. E agora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, o primeiro é solicitar que se revise o sistema de streaming, que non se escoita nada ben. Xa vai casi un ano que recibo un montón de queixas de que non son capaces de escoitalo. Entón, bueno, revisar o sistema de streaming, sobre todo a parte do audio, que non funciona, vale? E a segunda, o vehículo no que circula o Concello de Obras de fai uns días é persoal ou pertence ao parque móvil municipal. A terceira, parece ser que fai uns días houve pais e nais que foron a solicitar o servicio de madrugadores para este verán, para o servizo de Ludoverán. O servicio de madrugadores da Ludoverán está publicitado no boletín do Concello tanto no 2024 como no 2025. Podo ler, teño aquí os recortes do voceiro, onde, además, con literatura, o que pasa que coa presbicia era para lérvolo, pero non dou, teño que cambiar de gafas. Pero, aparece publicitado con diferente literatura e tal, obviamente non é un erro. Parece ser que esas nais e pais que solicitaron aos traballadores municipais das que depende o servicio dixeron que este verán non habería servicio de madrugadores, que está publicado e publicitado, pero que non habería. Bueno, eu estou absolutamente convencido de que as traballadoras están equivocadas, porque, do contrario, serían, basicamente, isto é un exercicio de cinismo e de miseria absoluta. Estou seguro que están equivocadas, xa arranco de aí, vale? Eu sei que arruinaron o Concello, pero o feito de que vostedes arruinen o Concello non quere decir que os obreiros e precisamente os máis vulnerables que necesitan para poder traballar
deixar os fillos a cargo da ludoteca no servicio de madrugadores que teñan que pagar a súa incompetencia. De ser un erro, inicia inmediatamente a matrícula. De ser certo, exíxolle que recupere o servicio de madrugadores da Ludo Verán. É dicir, non é normal que o publiciten e que logo non os sirvan. De acordo? Se é necesario, báixense os soldos. É dicir, baixamos os ingresos por culpa da baixada de habitantes propiciado pola súa incompetencia, baixense os soldos. Non pasa nada. Devolvan o coche do concelleiro. Deixen de pagar prácticamente 3 ou 4.000 euros aos servicios para facer propaganda municipal, de acordo? 300 e pico euros ao correo, a non sei que, 1.800 euros a la cadena SER, a la COPE. Deixen de facer eses pagos e recuperen os servicios madrugadores da Ludo Verán. De acordo? Esa é a terceira e última das solicitudes. Sí, vale, eu a verdade é que estou un pouco sorprendida. Quería un pouco un informe como é posible que un ano queden un montón de rapaces sen praza e o ano seguinte haxa tantas prazas libres. Pode ser porque xa os veciños pensan que non vai haber praza e vayan a outras garderías? Porque a verdade pareceme un pouco incomprensible. Eso primeiro. E despois a segunda ven un pouco en relación con unha pregunta que levo un tempo facéndome, que que convenio, o sea, en que estado está agora mesmo o servicio de axuda no fogar? Porque rematou a finais de ano o contrato coa empresa, non temos ningunha noticia de que ese contrato se estea prorrogando, non sabemos como se está basando, sabemos que as traballadores teñen certa preocupación, bastante, polas súas condicións, e tampouco temos moi claro cando se vai a licitar un novo contrato, porque non saiu nada. Entón, como se atopa este contrato agora mesmo? Eu queria facer un rogo que me den os veciños ali en Santa Cruz, na pista de Lombaos, que agora quitaron a línea descontinua ali en baixo nos Palmeros. E xogo todo Dios pola pista esa. E resulta que, aos fins de semana sobre todo, é imposible salir desa pista. Xa Gerardo do Val tuvo un controlazo ali, outro do Ulla tamén tuvo outro controlazo. E din se habería alguna posibilidade de poñer un espello, siquiera, ou algo para poder salir un pouco mellor. Porque entre o bar e o patio, o que dirán, os sábados aquilo non hai nin por onde pasar. Ou organizar un pouquinho ali, un pouco que aparquen de outra maneira, ou non sei, porque a verdade que o sábado tuve eu ali... Na salida mesmo, frente do bar do que dirán, que han aparcado en todos os lados, tens que meter no medio da carretera para poder salir. Non sei, se habrá... Ali hai unha casa enfrente, se non hai moita maneira, pero de alguna forma habrá de poñer ali un espello para poder salir un pouquinho máis cómodo. Begoña, alguna cuestión? Vai, Suso, facervos a pregunta. Vale, gracias. Bueno, nós temos unha pregunta, xa explicou bastante ben aquí o compañeiro, Fou, o problema que está habendo cos madrugadores e coa ludoteca. Está habendo un montón de queixas, esperamos que nestes días eso se arregle e que teñan unha solución. Moi ben, bueno, pois, boas noites a todos e moitas gracias.